Sempre que todo o que acabe en ía non o vamos a acentuar, e pasa aquí no condicional, vais traballar moito con iso, sí? Só reparen, cantaría, cantarías, cantaría, cantaríamos, aí sí que temos, e depois cantaríais e cantarían. Lembren a pronuncia, cantarían. Arredor de 4.000 rapaces e rapazas estudan portugués nos institutos públicos galegos. Cada ano son máis os centros que afondan na lusofonía. O Instituto Félix Muriel de Rianxo é un dos 9 centros galegos que contan cunha profesora de apoio nativa. Trátase dun programa froito da cooperación entre a Xunta e o Instituto Camões. O objetivo desta aula é avaliar a expressão oral. Para isso, os alunos fizeram um trabalho sobre viagens. Cada um deles planificou uma viagem a uma cidade à escolha deles, do mundo. E vamos começar pela Irene, a súa apresentação. E nesta exposición oral para a segunda avaliación vou a facer unha viaxe a Nova Delhi, a capital da India. A viaxe terá a duración de 2 días e este é un pouco os lugares que vamos visitar no primeiro día. Então, eu trabalho em 3 centros diferentes aqui na Galiza, 2 são em Santiago de Compostela e outro é aqui em Rianxo. Aqui em Rianxo venho 2 vezes à semana, quintas e sextas. E quanto às turmas, não tenho queixa, são todas turmas muito boas e os alunos têm muita motivação para aprender em português, por vários motivos, porque é um idioma parecido ao deles, quer seja o galego, quer seja o castelhano. O português tem imenso vocabulário parecido ao castelhano, tem muito mais ainda parecido ao galego. E eles têm muita motivação, até porque Portugal é um país que está aqui ao lado e faz sentido para eles quererem aprender este idioma. Temos muitos alunos e quanto às minhas funções, eu trabalho sempre com um par pedagógico, que são os professores daqui, os professores galegos, e eu apropio-me das turmas, e vou dar as minhas aulas, trabalhamos em conjunto. Aqui em Rianxo tenho 3 professoras, que são os meus pares pedagógicos. Em Santiago tenho no instituto apenas um colega, que ele tem um horário quase completo com português, e no outro instituto tenho mais 2 pares pedagógicos. A importancia da lingua portuguesa, o que a min sempre me atraeu da lingua portuguesa nos centros, é que ten unha dobre vertente. Por un lado, se ben é certo que os galegos e as galegas somos competentes pasivos en lingua portuguesa, lemos sen ningún problema, entendemos basicamente todo o que nos pode dicir un portugués, fáltanos a competencia activa. Entón, iso era o importante, que o alumnado fose competente tamén a nivel activo, que puidese expresarse en lingua portuguesa, co sotaque portugués, con perfeccionamento a nivel léxico, gramatical, pero tamén había outra parte, que era, a través da lingua portuguesa, normalizar a lingua galega, e que visen que o galego era unha lingua que non só era pois os típicos prexuizos, xa serve para estar na Galiza, non, non é só para estar na Galiza, serve para estar na Galiza, serve para estar no resto da lusofonía. Por exemplo, alguns querem escolher, sei lá, TICs ou outra disciplina, e eu puxo a brasa à sardinha que escolham línguas, porque aprender línguas fora do instituto é caro. E além disso, se eles cá em Rianxo e nos institutos onde eu trabalho, em Santiago, têm a possibilidade de ter uma professora nativa que fala com eles em português sempre e lhes ensina tudo como é em português, até as maneiras coloquiais de falar, é muito importante, porque aprender a maneira como se fala mesmo no dia-a-dia, a forma coloquial, acho que é o nível mais avançado de uma língua, mais até do que saber como se fala formalmente. E se eles têm a oportunidade disso, têm que escolher português, não podem escolher outra coisa. Logo apañaremos o avión para volver para a casa. Obrigada. Eu gosto moito de falar con Anís. Axuda moito, a min gústame bastante que estea Anís con nós. Eu cando era pequeno iba a Portugal comunicábame en galego e agora que sei portugués, comunícome en portugués da mellor maneira que podo. Cando iba a Portugal sempre xa me interesaba polo portugués, a máis por aprender, entonces resultoume bastante fácil. Como ten cercanías co galego, é máis fácil de comprendelo. A ver, os pronomes costan un pouco, pero despois xa, cando lle colles aí o tranquillo, son fáciles. Aparte deste programa que conta con tres docentes, ademais, de apoio nos propios centros educativos, temos tamén co Instituto Camoes outro proxecto de colaboración que é a pilotaxe sobre as certificacións junior de Camões Junior para o alumnado, pois, que está interesado en certificar os seus coñecementos de lingua portuguesa. Comezamos no curso pasado cunha pilotaxe, como digo, experimental, onde 83 alumnos xa foron certificados no seu coñecemento da lingua. Estamos tamén en vías de seguir potenciando estas certificacións por parte do alumnado. A importancia do apego e do aprecio que teña, transmitir ao alumnado apego, aprecio hacia a diversidade lingüística. A importancia tamén de poñer en valor o noso vínculo sociocultural e lingüístico con Portugal. No Concello coruñés de Ames, o Instituto do Milladoiro é un dos centros nos que o alumnado de portugués certifica o seu nivel co exame Camões Júnior. Lembrem sempre a terminação em M no fim. O que ten este programa que certifican desde o nivel que teñan, é dicir, se teñen un A1, A1, A2, B1, o que fora. Polo tanto, eu matriculei a algún o alumnado que vistedes hoxe que agora están en terceiro da ESO, pero o ano pasado cursaban segundo. Matriculáronse os que quixeron neste exame, e a verdade é que de 35 que se presentaron en total, todos tiraron o B1 menos dúas persoas que sacaron un A2. Unha das persoas só levaba un ano estudando portugués, que se incorporou máis tarde. A verdade é que para os de segundo de ESO teñen moito mérito porque en primeiro e en segundo da ESO só son 2 horas de portugués á semana. Se eu penso que o portugués é importante porque somos galegos e é importante poder comunicarnos con os nosos veciños. Eu penso que sempre aprender linguas está moi ben para ter a mente activa e poder seguir aprendendo cada vez máis. É impresionante porque ao principio sí que se notaba que non era demasiado complicado, pero ahora se empeza a complicar, gústame moito, temos unha gran profesora, entonces por ahora está cumplindo totalmente as expectativas. A min o que máis me gustan son as canções. Ao final do curso chega a entrega dos certificados do Camões. Pois é unha iniciativa moi interesante e moi útil para os nosos alumnos e alumnas. En primeiro lugar, porque pon en valor a nosa lingua galega como nexo de unión coa lusofonía e como comprensión do portugués, unha das grandes linguas do planeta, o portugués con 250 millóns de falantes. O que facemos con esta iniciativa é acreditar ese coñecemento, neste caso do IES do Milladoiro no que nos atopamos a nada menos que 35 alumnos e alumnas que a partir de hoxe teñen unha certificación para toda a súa vida, que lle vai valer no ámbito académico, pero tamén no ámbito laboral, cando se incorporen ao mercado laboral, e nada menos que co nivel A2 e B1 de coñecemento, que xa é un nivel bastante elevado en canto a competencia comunicativa, en competencia lingüística. O galego, conjuntamente com o português, são línguas irmãs, entendem-se, há intercompreensão natural, há intercompreensão linguística, há também um saber-estar cultural comum, há história partilhada. Portanto, vamos de mãos dadas por esse mundo fora e certamente trabalhando conjuntamente. No mundo global nós não podemos trabalhar de forma independente, isolada. Temos que estar juntos, temos que ir de mãos dadas, olhar uns pelos outros e conjuntamente progredir, avançar. E, portanto, a nossa relação Galiza-Portugal é de fraternidade, é de estreitamento, não existem fronteiras. Portanto, acho que temos tudo para chegar a bom porto, para continuar a trabalhar conjuntamente. A nossa relação com a Junta, com a Secretaria-Geral de Políticas Linguísticas é extraordinária. As aulas de portugués son, bueno, eu creo que son unha ferramenta normalizadora para o galego fundamental. Son fundamental, ábrelles o que falábamos, empodera aos galegofalantes, danse conta de que con moi pouco esforzo comunican con millóns de persoas coa lusofonía, axúdalles a afianzar o seu galego, os que son castelanfalantes aprenden, danse conta que tampouco é tan distinto e van facendo o paso. Despois aquí tamén temos alumnado que vén de países lusófonos, que tamén é unha forma de que podan seguir practicando a súa lingua, non? Alumnado brasileiro, angolano. Eu recomendaría a calqueira persoa estudar portugués. E paréceme que sempre é unha boa oportunidade poder aprender unha lingua e conseguir tirar un título. A mí o portugués gústame moito e tamén pois pola historia común que ten co galego e que historia e tal, pois simplemente por eso, porque é moi divertido aprendelo tamén. É divertido e aprendes outra lingua que non é moito difícil. O falar galego é unha ventaxe para comunicarse con outros países da lusofonía. O mellor, ademais de que si te esforzas sacas boa nota, é que podes te comunicar nos países lusófonos. A min gústame cando vou alí falar, intentar practicar o máximo posible en portugués. Porque o portugués é unha lingua moi bonita.